María, un libro que brilla. Un Un peixe que peixe brilla. que brilla dentro do libro. Eso. Mira, o peixe Arco da Vella, de Mark Fisher, que acaba de publicar Calandraca. Realmente este libro, agora é unha traducción, o libro publicouse por primeira vez no 1992. E mira o éxito que tivo, que nos tres primeiros anos vendéronse 3 millóns de exemplares. É Así que dicir, que este pez este peixe é moi coñecido xa. é como se chama? O Arco da Arco Vella. da Vella. E, de feito, gracias a este, bueno, Pero esta o edición. autor, non, a ver, o autor, o primeiro libro que publicou foi no ano 86, pero ata 92, que publicou este, que foi o que tivo éxito, o Peixe Arco da Vella, gracias a el, foi polo que pudo adicarse exclusivamente A escribir con. A a ilustrar. ilustrar libros, de feito, as súas obras, bueno, ilustrar e escribir contos. As súas obras están traducidas a 50 linguas e ten, creo que son E 47 todos os libros. libros que escribe son para nenos, ou tamén ilustra libros A maior para parte, sí, maiores. pero este realmente polo que é coñecido. Xa te digo, é do ano 92, pero Calandraca acaba de publicalo por primeira vez traducido ao galego. E o Peixe Arco da Vella, pois, é un peixiño Con que, moitos como podes cores, ver, con moitas cores. a súa particularidade é que brilla, precisamente, que ten escamas que brillan. E entón, el nada polo medio de todos os peixes, se considerase, digamos, que superior a el, porque todos o admiran, porque brilla Home, claro, tanto. é completamente diferente a todos. Claro, entón, De xa se ve desde como era o lonxe, peixe máis dentro do bonito de mar. todo o océano, pois decíanlle que o resto dos peixes dicían que fosen xogar con el, pero, o sea, que fose el xogar con eles, pero el non quería, porque era moi fachendoso e dicía, son o máis bonito, para que, non? Estou Entón, para hai que un me día admiren, non? que un peixiño pequeno lle di se lle pode dar unha das súas escamas, solo unha, para que brille igual que brilla o Arco da Vella. Pero el dille que non. Entón empeza a ter así algúns problemas, ten incluso que acudir a xunto dun polbo para que o aconselle, bueno, eso, Porque aquí está o considera polbo. que o polvo é listo. Non, el dixéronlle Que tiña que falar co que polvo. fose falar co polvo, que era que o Que mellor o podía aconsellar. aconsellar para Bueno, é saber unha o que. historia que xa falamos moitas veces, que si ten unha mensaxe que moi interesante, Casi sobre todos todo os para os contos nenos, para sí. nenos algo con que aprenden. Unha mensaxe que despois vai ser útil. Creo que a historia é moi bonita e o libro é precioso. Ademais, é un libro brilli-brilli, non? Algo así. Bueno, de Calandraca e de Marcus Fister. ¿Sí? Moi ben, pois vámoslo a recomendar para nenos pequenos, verdad? Sí, pero xa te digo que Que igual ti, se eu xa o quero lei, decir que xa, eu vale xa, para moi ti xa o leiches, pequenos, eu vou no bueno, xa, pero ler. vale para moi pequenos, pero bueno, aínda vale para un Para poquiño un máis, poquinho sí. máis. Bueno, pois entón, recomendamos o peixe Arco da Vella. Un peixe con moitas cores e moitos brillos. E temos que decir que o 4 de marzo, que está moi próximo a este día no que estamos, o 4 de marzo é o día do Arco da Vella. A que non o sabías, María? De marzo ou de abril. Ai, de abril, estou un pouco desfasada. O 4 de abril é o día do Arco da Vella. Así que xa saben, o Arco da Vella ten unha data especial e este libro tamén é moi especial. Así que, se si poden, non o perdan.